que tal? Nada, quería falarvos dunha persoa moi especial para min. Unha persoa que fixo que gozase moito. Oh, sí. Unha persoa que realmente fixo que descubrise cousas inimagináveis. ¡Hala! Unha persoa que me fixo estombrecer. Unha persoa que incluso axudou a que cambiase de lingua. Que tú hablabas outro idioma? Sí. Vou recomendar a súa obra. Mirade. Todo isto que é algo... Será moito, sí? Sí. Bueno, entón algo menos pesado. Esta, por exemplo. É moi pequeno. Moi pequeniña. No. Bueno, entón vou coller un que é unha das mellores obras da literatura de todos os tempos. 50 sombras de Grey? No, esta está ainda mellor. Cousas de Castelao. É, sobre todo, un conto que ven moi ao caso, porque fala da primeira tatuaxe galega da historia, polo menos que se ten recollida. A tatuaxe de Ramón Carballo. ¡Hala! Esa ella non é a tua tatuaxe que ten no cu? Sí, claro, por suposto. No, Quita. Vale. Bueno, vos o perdedes, Vou vos presentar esta persoa. Esta persoa é Rosalía de Castro. Como? Ese non é Rosalía. Quen é logo? Castelao. Ai, Castelao. Vale, bueno, pois presentevos a Castelao. Recomendo vos a cousas e pido unha gran ovación, un aplauso moi grande para o noso amigo Daniel. Bueno, vistes algunha vez 50 sombras de Grey? Sí. E que vos pareceu? Pero que eu sigo no conto, se falamos aquí de eso que non se volva a repetir. No. Vale, pero primeiro falamos así de que vos pareceu o libro. Home, moi ben, ten moita letra, pero Bastante ben. moi bonito. Como narra a tipo? Está un pouco mal escrito, pero bueno. Por qué? Porque repite moitas palabras. Non sei. A mí me gusta mucho eso. É o que me gusta do libro. Ala. Non te gusta outra cousa? Sí, a historia O tipo. a historia de amor é moi bonita. Que historia de amor? Sei, é zaque-zaque. Ala. Vamos salvaje xa, A ver, por favor, que pouco romanticismo. Bueno, eu estou con Irene, Que pouco sinceramente. romanticismo. É que... Un pouquillo de romanticismo hai que ter. Nada. A lo salvaje. A ver, a parte do sexo hai que ter. A ver Amor. si despois te mando A ver, tipo Jolín, todo hai grupo. máis bonito que un amor todo. Eso sería algo como... Non sei... Sempre a muller desnuda e o home nada. Aí hai machismo, Aí hai un pouco de machismo, que é duro. Sí, sí. É máis, cando salen as críticas da película, critican a muller pola súa forma de ser, o seu corpo, eso. Eso está. Deixaron usadas. Eu sigo sin saber que coño é isto, pero bueno. Bueno, os de clase son Xa. galiñeiro. Está un galiñeiro. Os da clase están asesonados co galiñeiro, pero bueno. Bueno, esta non se sente presentar. Claro, a mañá. Puñaron no chupo. E despois do recreo. Está ben. Ou vamos para allá. Tamén. Había que levar os xíos para a terraza. Sí. Pois mira. Boa idea. Pois se non os dou os da biblioteca. Bueno, que vai por estes? Da igual, ó, que se perdeu por clase. Son a 25, joder. Hola. A que hora toca? Pois estamos a mirar. Alguén que pasa por aí agora? Ei! Joder, Pilar, Pilar!